no escenario así unha enerxía forte dese home que é de Noia, chamase Juan Ramos. Bueno, para despedirnos, para abrir un pouco tamén un boca cos ritmos africanos, unha canción que non é do Mozambique imaginario, este é do Mozambique de verdade, que tamén ten cousas boas e moitas. Normalmente todos os países. Sabedes que moitas veces no medio do sufrimento é onde están as fontes auténticas da alegría. Hai moito que aprender desa xente. En fin, despídome con esta canción que é do grande poeta mozambicano Xosé Craveirinha, chamase Quero ser tambor. Moitas gracias. Yeah.